O 17 de maio celebrase o Día das Letras Galegas. Esta data comezou a celebrarse en 1963, cando a Real Academia Galega decidiu homenaxear a unha das persoas que destacaron pola súa creación en idioma galego. Escolleuse ese día porque se cumprían os 100 anos da publicación de Cantares Galegos, de Rosalía de Castro. Desde entón, cada ano conmemoramos unha figura das nosas letras. Entre os homenaxeados podemos citar algúns como Rosalía de Castro, Castelao, Eduardo Pondal, Curros Enríquez, Cabanillas, Manuel Antonio, Alfonso X o Sabio, Risco, Celso Emilio Ferreiro, Cunqueiro, Blanco Amor, Seoane, Sarmiento, Álvarez Blanco. Neste ano 2009, adícaselle a Ramón Piñeiro López. Ramón Piñeiro López naceu no seo nunha familia labreira da parroquia de Armea, no concello de Laca, Lugo, en maio de 1915. Tivo 7 irmáns, dos que 3 morreron, sendo nenos. Era fillo de Salvador Piñeiro e de Vicenta López. Seu pai sempre se preocupou pola cultura e a educación dos seus fillos. Cursou o bacharelato elemental en Lugo e ali descubriu a literatura. Tamén se deu conta de que a lingua dos campesiños era perfectamente válida para a creación poética, pero que o propio povo mantiña unha actitude diglósica con respecto a ela, é dicir, non a valoraba como le día. Como a situación económica non era moi boa, tivo que volver para casa sen acabar o bacharelato e axudar nas tarefas do campo. Logo mandaron a Sario, onde levou a contabilidade do negocio dun amigo do pai. E Sario é onde Ramón Piñeiro se relaciona definitivamente con a lingüista. Cando en 1936 está a Guerra Civil, as súas ideas levan a defender a República e o goberno lexítimo, pero, para sobrevivir, ten que alistarse no exército franquista. Ao ver as injusticias da guerra enferma e cae nunha depresión, desta experiencia xorde o seu interese pola pensión. En 1942 marcha a Madrid. Nos anos seguintes a súa actividade política non cesa. Sempre na clandestinidade reconstruiu o Partido Galeguista. Relaciónase cos exiliados galegos e con todas as forzas antifranquistas. Entrevístase co presidente da República no exilio para propoñerlle a Castelao como ministro dun futuro goberno. Foi detido nunha desas reunións clandestinas e pasou 3 anos en prisión. Este feito levou a Ramón Piñeiro a centrarse na loita cultural e é entón cando decide crear, xunto con outros, a editorial Galaxia, para difundir as ideas galeguistas. Instálase co súa muller en Santiago, onde acollerá a todos aqueles que compartan as mesmas preocupacións políticas e culturais. Ramón Piñeiro converteuse nun dos máis importantes responsables da recuperación cultural galega da posguerra. Foi director literario de Galaxia e impulsor da revista Criado, onde publicou os seus primeiros traballos filosóficos que tratan o tema da saudade. No final do franquismo e coa chegada da democracia, Ramón Piñeiro impulsou a creación de partidos políticos de carácter galeguista. Foi deputado no primeiro goberno autónomo de Galicia e participou na redacción da Lei de Normalización Lingüística aprobada en 1983. Ese ano e ata a súa morte en 1990 foi presidente do recén creado Consello da Cultura Galega. Ramón Piñeiro destacou como ensaísta. As súas obras son reflexións filosóficas sobre diversos temas, a saudade, a lingua. Entre os seus traballos destaca Olladas no futuro, de 1974. Neste libro recóllense diversos traballos publicados ao longo de 25 anos. A lingua, sangue do espírito. Para que unha colectividade humana teña categoría de pobo, para que teña unha unidade íntima e transcendente, ha de ter unha alma de seu. É un pobo ten a alma de seu cando posúe idioma, cando fala nunha lingua propia, que tal é o que significa a palabra idioma. A lingua debe ser a alma viva do pobo que fala, debe ser a súa comunidade social. Entre todos os factores de natureza comunal que gobernan a vida social, a lingua é o máis espontáneo.
o máis íntimo e tamén o máis común e duradeiro. A linguaxe das linguas, de 1967. É o discurso que Ramón Piñeiro pronunciou cando ingresou na Real Academia Galega. Trata o tema da lingua e a súa relación coa identidade colectiva do pobo galego. A linguaxe e as linguas. Cada unha das linguas realiza na comunidade social dos seus falantes as funcións que lle atribuímos á linguaxe, a palabra. Cada lingua dálle personalidade cultural ao seu pobo e transmítella a cada un dos seus membros. A importancia antropolóxica da linguaxe, da palabra, recibe a cada un a través de súa lingua. A palabra, como temos visto, é indispensable para que o home poida realizar o seu ser. Pero a palabra actúa en forma de lingua concreta. Cada pobo ten a súa. Cada home ten a do seu pobo. Nós, os galegos, temos a nosa. Filosofía da saudade, 1984. Neste libro, o autor de Láncara reúne todos os seus traballos anteriores sobre a saudade, como, por exemplo, o significado metafísico da saudade ou a saudade de Rosalía. Significado metafísico da saudade. A saudade é, xa se sabe, un sentimento, mais é un sentimento especial que sempre resultou moi difícil definilo. Poucas veces se fala da saudade, sen aludir a súa inefabilidade, e chegou a converterse no gran misterio galaico-portugués, diante da curiosidade dos alleos. Entre nós, tenselle dado máis dunha volta coa teima de lle achar unha explicación, case que sempre polo camiño doado de reducila a outros sentimentos ben coñecidos, nostalgia, melancolía, etc. Tamén se lle asinaron causas, o arredamento da paisaxe nativa, por exemplo. Fixo o pitido. Manuel Antonio, Alfonso X, o sabio. Ramón Piñeiro converteuse nun dos máis importantes do pasado. Significado metafísico da saúde. Era fillo de Salvador Piñeiro e de Vicente Alonso. Cabanillas, Manuel Antonio, Alfonso V, o sabio. Diante da curiosidade dos alleos. Desde entón, Filosofía da saúde. Blanco Amor, Sioné, Sarmiento, Álvaro Paz. Dale!